do elemento que dice vostede de reclamar da Xunta. O Bloque Nacionalista Galego de Chantada solicitará a través dunha moción a creación dunha comisión onde estén integrados todos os grupos municipais, así como as representantes dos axentes sociais, económicos, sindicais e veciñais do Concello para, entre todos, facer as reunións e consultas precisas co obxectivo de elaborar e aprobar un regulamento de participación veciñal. A principio da legislatura lle entregáramos ao alcalde un borrador para ir traballando, non? Non era nada definitivo, era simplemente un documento para poder empezar a traballar. En algún pleno posterior lle preguntamos como estaba o tema e, decían que estaban a traballar, e o que pasa é que levamos unha temporada sin noticias a este respecto. Entonces, o que nos apetece que Chantada teña un reglamento de participación veciñal onde os veciños poden participar nos plenos, elección de pedáneos, elección democrática, etcétera, etcétera, non? Para min, personalmente, como para todo o grupo municipal, é unha espiña que temos aí clavada, non? Intentámoslo durante tempo e non foi posible, por diversas razóns non se pudo levar a cabo na legislatura anterior e, creemos que é unha parte importante da participación da cidadanía nas decisións ou nas posibles decisións que poda ter o Concello, non? De cara, a subvencións, de cara, nas parroquias, a posibles obras nas parroquias, etcétera, etcétera. Creo que é unha maneira de que podemos todos traballar nese sentido, e, de eso lle presentamos esta moción para intentar, crear unha comisión, convidar a todos aqueles axentes sociais que señan importantes, non? Empresarios, traballadores, sindicatos, etcétera, asociación de veciños, e desde aí empezar as reunións pertinentes para poder levar a cabo este regulamento de participación veciñal.